tes arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Unha cuestión de pó. Beatriz, o que estás facendo é precioso. Grazas, Maia. Estou ensaiando uns pasos para o baile. É o primeiro baile de volvoretas ao que vou. Que te parece iso? Vai ser algo maravilloso. Oh, estou entusiasmada. Imos facer un baile por riba da charca. Levaba tanto tempo agardando isto. Espero que me invite a bailar unha volvoreta guapa. Aprendesme uns pasos de baile. Oh, está ben, pero rápido. Non teño moito tempo para prepararme. E 1, 2, 3. Entendiches? Tócache a ti. 1, 2, 3. Estás ben? Mancácheste? Non, pero... Oh, as as están molladas. Non podo voar. Non podo ir así ao baile. Oh, xa non podo bailar. Oh, que desfeita. Agarda, axúdoche a secalas. Vaya, a xiña fai algo. Willy, ven axiña, necesito axuda. Axuda para facer que? Secarllas as a Beatriz. Movas as moi rápido. Xa verás, Beatriz, coa axuda de Willy só será un momento. Funciona. Agarda, xa sei o que hai que facer. Isto é un secado rápido. Oh, grazas, Maia. Non sabes canto me tarda telas as secas para poder lucilas no baile? Tachán! Oiches, non ves a Beatriz un pouco distinta? Que pasou? Oh, non, as miñas as cores, están descoloridas. A culpa é miña. Ao mellor borreiche as cores ao pasarche a esponxa. Pero non podo ir con esta pinta ao baile. É horrible. Tranquila, ímolo resolver. Dame medo que fale en plural. Sempre significa traballo. Mira, isto é precioso. Sí, fixemos un gran traballo. O traballo feito por abellas sempre é abraiante. Pois a voar e a brillar. Esta vez vai sair ben. E non só vas estar fermosa, vas estar magnífica. Eu case diría fermosamente magnífica. Gustaríame poder ver o resultado. Estás preciosa, Beatriz. De veras? En serio? Deixádeme verse. Non están secas, aínda non. Que pasa? Oh, non, apegáronse chasás. Debiches agardar a que estivesen secas antes de intentar voar. Acabouse. Está claro que non vou poder ir ao baile, iso seguro. Vas ir. Simplemente temos que agardar a que sequen. E despois que?
poderei telas as igual que antes. Tranquila, xa lles devolveremos as cores. A pegar cousas nas as ou pintalas xamais será o mesmo que o pó. Opa! Sí, o pó das miñas as. As as das bolboretas están cubertas de pó que brillan á luz do sol. É o que nos dá esas bonitas cores. Así que se tivésemos pó non habería problema. Vamos, Willy. Pero só o toparedes en as de bolboreta. Wow, mira para aí, Willy, ese é o poder do pó. Oh, claro. Ven comigo, Willy. É moi difícil collelo. Oh, E a bolos dous, que vos pasa? así non o conseguiremos nunca. Necesitamos moito máis. Veña, imos ir ao baile. Ao baile? Pero non creo que dea voado coas as apegadas. Non tes que voar. Vas chegar ao baile dun xeito inesquecible. Preparada, Beatriz? Non! E ti que, Willy, preparado? Non! ¡Vamos alá! ¡Oh, señor, señor, señor! Mira, a flor está ali, pero onde vai, Beatriz? ¡Beatriz! Oh, vaya, dame voltas a cabeza. Ai, estádesme facendo pasar por todo. Espero que as miñas as estean ben. Oh, están horribles. Pero polo menos podes voar outra vez. Ai, pero non me poden ver así. Mofaríanse todos de min. Oh, comeza o baile. Oh, non imos chegar. Mira, estalles caendo pó a todas as bolboretas. Se vas bailar, podes deixar que che caia nas as. Négome a que me vexan así. Pois, se non queres ir ti, iremos nós. Nós? Bailar? Non, se non podemos levar a Beatriz ao baile, levaremos ao baile onde a Beatriz. O que? Colleremos pó da bondo e levámoslo. Necesitamos moito máis ca isto. Moito máis. Flip, mestre, necesitamos que toques algo con máis as. Oh, funciona! Beatriz, Beatriz, mira canto pau collemos. Por fin, pó pras as. Oh, canto me tarda recuperar a miña magnificencia. Preparado, Willy? A operación pó comeza agora. ¡Funcionou! ¡Yuhu! Oh, seguro que están como estaban antes. Non, son moito máis bonitas ca antes. De veras. Faime caso, estás magnífica. Agora xa podes ir bailar coas outras. Ai, non estou segura. O baile xa comezou, con todos os problemas. Teño medo de que esquecese os pasos de baile. Beatriz é a mellor bailarina que coñezo. Como era? 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Non é así. Mirade. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Perfecto! Xa está. Oh, grazas, Maia. Oh, e se ningunha bolboreta quere bailar comigo? Coas túas cores bonitas sorprenderíame que non quixesen. Non, quero bailar eu contigo. Concedesme a honra deste baile. Uai! Oh! Oh, a miña melodía preferida. A melodía preferida de Beatriz sempre fai que se vexa feliz. Pasou ben no baile, Beatriz. Concedesme a honra deste baile. O prazer é meu. Oh, que bonito. Bailamos, Willy. Oh, Willy, veña. Ai, non, unha abella que baila.